Grove é un dos concellos máis avanzados na implantación da compostaxe dentro do plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. Grazas á subvención que recibiu o Concello Meco da entidade provincial, o abeiro deste plan, o Grove ten o obxectivo de implantar o novo sistema de tratamento de residuos na maioría das vivendas particulares grazas aos composteiros individuais. Unha das veciñas grovenses que xa conta cun na súa casa é Tita. A súa vivenda está ubicada na subida ao Monte da Siradella. Ten un composteiro individual desde o mes de agosto. O seu fillo Antonio, de 5 anos, é o seu mellor axudante. Empezamos no mes de agosto, no Brán. E bueno, foi por a verdad que nos avisaron os meus pais que o concello estaba dentro dun plan, ¿no? Apuntámonos no concello e despois, bueno, xa nas charlas e todo cando che entregan o compostero, pois xa descubrimos todo o programa Revitaliza e tal. E bueno, eu con toda a reciclaxe, pois si xa desde os 18 anos que tuve que marchar a vivir fora, e xa estaban reciclando daquela. Entonces eu tamén cando chegaba aquí, eu, "Ai, hai que separar", e todavía ainda non había aquí os contenedores para separar e nada. E agora, coa oportunidade, bueno, de que vivo nesta casa que era dos meus avós e teño unha hortiña pequena, pois que podes ter ainda pois, para facer o compost, o teu propio compost, no? Que logo pois, é moi interesante porque che queda pa ti, pa a horta. Unha vocación pola reciclaxe e o cuidado do medio ambiente a que se uniu a axuda do Plan Revitaliza da Deputación e dos mestres composteiros. Por suposto, danche o que é o composteiro, ¿no? Que ven en pesas e telo que montar. Pero, bueno, danche todas as indicacións para facelo, moi sinxelo, e vos sempre están ao teu lado os mestres composteiros, que, bueno, para nós, bueno, xa son os nosos amigos, de verdad son encantadores, facilitan moito as cousas, sempre están aí para resolver calquera dúbida. Despois tamén pois hai un aparello que é o remexedor que se usa tamén, que non tiñemos nos nin idea de que existía eso, que axuda para que despois se faga compost, e tamén o termómetro, non, para medir a temperatura e todo eso. O día a día de Tita e a súa familia é moito máis sinxelo desde que ten o composteiro na súa horta. Bueno, pois hoxe comemos, temos aquí os nosos restos de comida. Bueno, pois temos osos porque tuvemos carne, tuvemos un bobo de laranxa pola mañán, así que hai tamén de laranxas, tonas, o do café, o dos pousos. Bueno, que sempre que comemos uns pouquiños mexillóns, tamén temos as cunchas dos mexillóns aquí, que leva Antonio. Do que é orgánico, todo vai, incluso van cousas que eu non sabía como o papel de cociño, todo eso, tamén pode ir, o sea, prácticamente é que nós non vamos a botar o lixo máis que os cueiros. Claro, separamos, por suposto, moitísimo plástico, moito plástico, envases, e o papel tamén, claro, malo vidro, ¿no? Que o vidro leva a Antonio, ¿verdad? Que lle encanta botar as botellas aí. Todo o proceso moi sinxelo. Abrimos a portiña do composteiro e directamente botamos ali todo o que temos no noso recipiente, ¿no? Todo o orgánico que tiñamos da cociña, botámoslo ali. O mesmo recipiente vai nos a servir para tomar a medida do estruturante, que o estruturante pues, son eso, pode ser follas, neste caso noso, pues, que temos os kiwis, son follas de kiwis, restos de poda da horta, ven cortadiños pequenos, que poden ser pousiños pequenos, bueno, todo isto da horta podese usar como estruturante, porque hai que mesturar orgánico e con esta parte que che dixo que fai de estruturante para que se poda ir descompoñendo todo e ao final teñamos o compost. Nada máis, despreocuparse, non hai que facer nada máis. Unha inversión cero para esta familia e que lle aportou unha mellora na súa calidade de vida. A min, desde logo, que son unha persoa que son moi perezosa pa ir a botar o lixo, pola noite, pois que prefiro estar na casa e salir e xa estou na miña horta, non teño que ir afora a botala, non? Pa min mellorou a miña calidade de vida. E ademais que, bueno, coa recompensa, entre comillas, que dentro duns meses imos a telo compost que vamos a usar, aquí nos temos bastantes macetas na horta con flores, eso, sempre che fai falta bastante compost. Por iso, Tita está desexando que chegue o momento de retirar o seu primeiro compost, que será dentro duns 6 meses. Mentres tanto, anima a todo o mundo a seguir os seus pasos.